tal? Benvidos. O Consorcio de Bombeiros dará traballo a máis de 100 persoas que comezarán a desenvolver a súa actividade a partir do mes de maio para garantir a cobertura contra incendios en toda a provincia. Nuns minutos afondaremos nesta nova. Antes, avanzamos outros contidos da semana. Comezamos. O Pleno Provincial aprobou a moción na que insta a Xunta a distribuir os recursos das políticas de emprego con obxectividade. Tamén saiu adiante o reglamento dos órganos de xestión das dúas reservas da biosfera da institución. Máis de 2.400 desempregados participan nas probas de selección que se desenvolven en distintos puntos da provincia para aspirar a algúns dos 450 empregos que creará a Deputación co Lugo Emprega. Os traballos de construción do Museo Interactivo da Historia de Lugo avanzan según o estimado. Prevese que a infraestructura este finalizada no mes de abril e que sexa un motivo máis para que o visitante elixa a capital como destino turístico. En Mondoñedo gallará unha bella oferta turística. A Deputación puxo a venda o Hotel Mirador para dar solución ao inmoble que leva anos sen actividade. Para os amantes da natureza, hoxe falaremos do proxecto co que o Ministerio de Medio Ambiente recuperará a antiga ruta do tren mineiro para convertela na primeira vía verde de Galicia. Os parques comarcais que integran o Consorcio Provincial de Bombeiros estarán a pleno rendemento o 1 de maio. No pleno extraordinario celebrado esta semana no Pazo de San Marcos, pecháronse os últimos trámites do proceso. A súa apertura suporá a creación de máis de 100 postos de traballo directos e unha cobertura contra incendios do 100% na provincia. Para o 2011, as instalacións contan cun presuposto de 3,7 millóns de euros que aportan nun 50% a Deputación e a Xunta. Os acordos adoitados na última sesión do Consorcio, presidida polo presidente da Deputación e o conselleiro de Presidencia, foron os definitivos para que o 1 de maio a entrada en funcionamento dos parques comarcais contra incendios sexa unha realidade. Baseándonos nos dos criterios que inspiraron a nosa sociedade entre a Xunta de Galicia e a Deputación Provincial, que era, efectivamente, generar emprego a través dunha infraestructura de servicios extraordinariamente importante, necesaria na provincia de Lugo, porque non existía, e, en segundo lugar, efectivamente, chegando a ese obxectivo que nos temos que unir, que é chegar a esa cobertura cara ao 100% na provincia. As decisións que se tomaron supoñen xa o espaldarazo definitivo, o pistoletazo de saída, se queren, ou por expresarlo mellor, ao final dun proceso longo, un proceso complexo, porque poñer en marcha 5 parques de bombeiros a partir de maio e un máis ao longo do ano é un proceso complexo. Por unha banda, contratouse a xestión indirecta por un prazo inicial de 8 anos a empresa Beicar para os parques de Barreiro, Vilaelba e Viveiro e a UTEASA Natutecnia os de Chantada, Sarria e Monforte. Para dar a máxima celeridade á posta en marcha dos parques, ambas as xudicatorias abriron o xoves un prazo de 15 días para poder presentarse ás probas de selección de persoal. Unha vez que sexan seleccionados, poidan estar perfectamente preparados para garantir algo tan importante como é a cobertura das emerxencias a máis de 200.000 persoas na provincia de Lugo. Para cada parque contratáronse a 19 efectivos, asegurando así a cobertura as 24 horas e os 365 días do ano. 114 persoas pasarán a desempeñar o seu traballo de forma indefinida e isto é unha boa noticia para a provincia nun momento onde estamos todos implicados por conseguir máis emprego e por onde todos dediquémonos ao que nos dediquemos, a nosa prioridade hoxe é o emprego. O Pleno aprobou tamén a contratación dos derradeiros vehículos que completan o equipamento total para a posta en marcha dos parques. A Deputación de Lugo celebrou este martes o primeiro pleno deste ano 2011. Entre os asuntos tratados destaca a aprobación dunha moción que exixe á Xunta de Galicia que os recursos adicados a emprego beneficien a totalidade dos concellos da provincia e non só os do Partido Popular. Na mesma sesión, o Pleno Provincial deu o visto e prace a creación dos órganos de xestión das reservas da biosfera, Terras de Miño e os Ancares e Montes de Cervantes, Navia e Becerreá. A Corporación Provincial aprobou de forma conxunta os regulamentos de funcionamento das reservas da biosfera, Terras do Miño e os Ancares, coa abstención do Partido Popular. O novo órgano de xestión será o encargado de seguir impulsando estes espazos naturais. O regulamento o que consolida é precisamente a participación de colectivos, a participación de institucións e, sobre todo, a participación dos concellos xunto coa Diputación Provincial e técnicos da Universidade
Universidade de Santiago que se incorporan. Por outra parte, o regulamento é, digamos, unha entidade organizativa necesaria para seguir optando a fondos da Unión Europea. A Deputación de Lugo é a primeira institución galega que adopta esta medida exixida pola UNESCO logo da declaración dun espazo natural protexido. A iniciativa enmárcase no programa medioambiental Lugo 2, dotado con 5 millóns de euros. O medio ambiente, temos dito na Diputación Provincial, que é unha oportunidade económica. De feito, no programa de Lugo O2 creamos neste ano pasado máis de 60 postos de traballo. Tamén este martes o Pleno da Corporación Provincial aprobaba cos votos en contra do PP unha moción do PSOE para pedir á Xunta de Galicia obxectividade no reparto de fondos para fomentar o emprego. O voceiro socialista alegou que o Goberno autonómico non ten en conta a porcentaxe de parados nos concellos. O 70% da poboación na que gobernan os socialistas, por certo, leva exactamente o 20% de inversión en talleres de emprego. Claro, donde hai máis poboación, hai máis paro. Donde hai concellos en donde os demandantes de emprego son maiores, hai máis paro. E ese é un criterio obxectivo que vostedes non teñen en conta. Pola súa banda, o Grupo Popular mantivo que a Xunta de Galicia non modificou a orde do Goberno anterior. Os criterios que se recollen na orde da Xunta de Galicia son os mismos que cando o seu xefe provincial, don Ricardo Varela, era conselleiro de Traballo, tiña establecidos. Malia que consideran que o paro non se resolve con obradoiros de emprego, o grupo do BNG apoiou a moción dos socialistas. Por lo tanto, totalmente de acordo que os criterios sexan obxectivos, estamos totalmente de acordo, pero esa non é a solución ao problema que ten este país. No debate, o voceiro socialista destacou como exemplo de obxectividade o Plan Lugo Emprega no que a Deputación destina 8 millóns de euros para a contratación de 711 parados na totalidade de concellos da provincia. Precisamente esta semana comezaron as probas de selección do Plan Lugo Emprega nos concellos de menos de 5.000 habitantes. O luns rematará a primeira fase selectiva nos municipios da montaña e da zona sur da provincia e os aspirantes que superen o exame deberán pasar unha entrevista persoal en febreiro. Máis de 2.400 persoas presentaron a súa solicitude para poder acceder a un dos 451 postos de traballo nestes concellos, nos que a Deputación leva directamente o proceso selectivo. Desde minutos antes da hora fixada ás 11 da mañá, todas as persoas que optan ás 30 plazas dos concellos de Barreiros, a Pontenova, Trabada, Río Torto, agardaban a entrada do centro pontenovés no que estaban convocados. Todos desempregados e cada un ca súa propia historia. Pois levo 2 anos, todo de peón de albañil, algo de carpinteiro tamén, cousas así, traballos de socorrista, cousas así. Xa no interior, e logo de comprobar a documentación, unha man inocente foi a encargada de elexir o exame entre varias opcións. A proba era tipo test. Os que a superen pasarán á seguinte fase, que consistirá nunha entrevista persoal que se levará a cabo na segunda semana de febreiro. Os seleccionados comezarán a traballar o 1 de marzo. Si hai 9 personas que poden trabajar e más que nada por dignidad. Oye, no es lo mismo estar cobrando una ayuda o estar parado en casa que ir a trabajar todos los días, en lo que sea. Pero a contratación das persoas que saian seleccionadas destas probas tamén axudará aos concellos. Nalgúns casos, como o de Mondoñedo, con graves problemas económicos, solucionará durante 6 meses a falta de persoal na Brigada de Obras. Hai servicios que necesitamos xente, pero que por disponibilidade do Concello financiero non pode contratar personal, pois son 6 meses que teremos xente aquí traballando, 9 persoas que se van a anotar. Pois meteremos a alguén na Feira de Turismo, faremos alguén, destinaremos a alguén a servicios sociais, e despois supoño que algún peón de obra, un pouco, pois diversificaremos un pouco, pois un cuidado, alguén para manter as instalacións deportivas en bon uso. E mentres a Deputación realiza as probas nos concellos de menos de 5.000 habitantes, os de maior poboación levan directamente o proceso selectivo. No de Lugo, centos de persoas acudiron cada día desta semana para presentar no rexistro a súa solicitude para optar a un dos 62 postos de traballo que se crearán grazas ao Lugo Emprega.